Para disfrutar do espectáculo natural do Solpor dende a praia da Concha, así rezaba o cartel de As 9 na praia, un evento que cada ano congrega os cidadáns na praia da Concha de Vilagarcía. Van a ser 5 días de moita animación aquí na playa e ademais o tempo parece que vai acompañar. Co cal, pois nada, esperemos que veña moita afluencia de xente, que disfruten de todas as actividades. Aquí, como decía antes Richard, aparte de vir a tomar unha bebida, un mojito ou o que lle apeteza, pois tamén vai haber máis animación, non? Pois podese probar ese pilates, ese yoga, facer esas demostracións dos masaxes. Vai estar esta zona, pois a verdade que é moi divertida e ademais pois tamén temos aquí unha tirolina detrás, que para aqueles que todavía aínda non viñeron por aquí e a viron, pois tamén xa poden ver de que vai e tamén seguro que se animarán a tirarse pola tirolina nestes días. DJs e coctelería, ademais do entorno, fan deste evento unha das citas estivais máis esperadas polos vilagarciáns, que ademais este ano contarán coa presentación da Semana do Cine o vindeiro domingo. Este ano, como novidade, temos un cruce coa Semana de Cine, entón vai haber un día que vamos a facer unha proxección aquí na praia, vai haber unha proxección de videoclips musicais, vai haber animación. Deso nos pode falar logo mellor Fer, que cousa del. Vamos ter como sempre DJs, vai haber estar vendo o Solpor neste entorno que é fantástico, e inda que nos faga un poquinho de vento ao revés e nos ven ben, vais as oliñas. Masaxes balinesas, pilates, hipopresivos, música, cine e ata a previsión dun eclipse lunar, nin que fora posto a propósito, fan desta cita unha velada moi especial que terá lugar dende o 25 de xullo ata o domingo 29 no Areal da Concha en Vilagarcía.